A concelleira de Cultura da Pobra e a presidenta das amas de casa da localidade facían entrega dun cheque por valor de 2.858,81 euros á presidenta da Cruz Vermella. Son os cartos recadados nos diversos eventos solidarios que acolleu o Concello da Pobra nas últimas semanas en apoio a Ucraína. Solo podo dicir que cando nos chamaron aceptamos, faltaría máis a colaboración que nos pedían. E, bueno, levámola a término hasta o total. Ademais, os departamentos de Cultura e Servizos Sociais e a implicación do tecido asociativo da Pobra foi fundamental para recadar esta contía próxima aos 3.000 euros. O Concello adquiriu un compromiso no mes de marzo para impulsar unhas accións para amosar a súa solidariedade co pobo ucraíno. Nesas datas leváronse a cabo unha serie de eventos co apoio do tecido asociativo local, nomeadamente amas de casa, eiradela, arrancadeira, xiada, banda de música, a coral, o teatro tamén que pertence ás amas de casa. Leváronse, varios eventos solidarios. Aí, neses eventos, os asistentes puideron facer a súa achega que cada un consideraba oportuno, e a verdade é que eu teño que agradecer porque en todos os eventos se recaudou moi ben. A presidenta da Cruz Vermella quixo agradecer o labor recadatorio e a gran solidariedade da veciñanza pobrense que contribuirá a chegar material de primeira necesidade a Ucraína. Bueno, eu estou sorprendidísima da recaudación, é unha cantidad importante. Cruz Vermella, como sabedes, cando hai calquer cousa en calquer país do mundo, ali está sempre, e os cartos sirven mellor que levar cousas, porque ali con eles saben si o que necesitan é medicinas, si o que necesitan é tenda de campaña, si necesitan mantas,